Hoxe o Bloque Nacionalista Galego da Costa da Morte está aquí apoiando o sector do mar, igual que levamos facendo anos dende que a Unión Europea, o apoio do Partido Popular e do PSOE, quixo aprobar este reglamento que trata os mariñeiros como delincuentes. Queren que avisen 2 horas e media antes de chegar, queren que teñen que pesar o peixe tamén no medio do mar sin saber cales son as condicións que hai. Nós estamos aquí apoiando a todo o sector e apoiaremos hasta que se encontre unha solución e haxe unha moratoria deste reglamento, porque nós temos claro que votamos en contra en todas as votacións deste reglamento, de todas. E, sin embargo, hoxe, onde están os do PSOE e os do Partido Popular levando a pancarta despois de votar a favor deste reglamento? Que quede claro que todo o BNG da Costa da Morte está apoiando a este sector hoxe aquí e estaremos con eles mañán, pasado e o tempo que faga falta.